Ahora está entre nos de moda marchar a Cuba de vacación. Ir ao Caribe como fai curro a relaxarse, tomar o sol. Como é barato por poucos cartos, calquer salido pode ligar. Os que en España non rascan bola, ponense as botas hasta fartar. Ai que placer sentía eu cando o seu corpo despelotado achegouse ao meu. Logo despois de me besar, deu-me unha aperta, casi me corro antes de empezar. Muller ardiente de gran encanto, moven as cachas como ninguén. Algo terán esas caribeñas, pois o que proba volve outra vez. Como hai pobreza quererse deixar, calquer detalle apreciano ben. Nin de un perfume a uns vaqueros, dunhas braguiñas a un sostén. Ai que placer sentía eu cando o seu corpo despelotado achegouse ao meu. Logo despois de me besar, deu-me unha aperta, casi me corro antes de empezar. Hai empresarios que van a Cuba, algún negocio traino entre mans, teñeno como unha tapadeira pa unha cañita ir a botar. Hai nos tamén que van de turistas e malamente saen do hotel con tanto
vida eu, cando